Que tal, como estades? En abril do ano 42, 24 homes procedentes de Asturias, León e Galicia decidiron organizarse e plantarlle cara aos fascistas. Algúns fuxiran tras producirse o levantamento militar, outros incorporáronse tras a caída da fronta norte e houbo tamén quen se aderiu tras unha fuxida fallida a través de Portugal. Entre todos crearon a Federación de Guerrillas de León Galicia, unha organización guerrilleira antifranquista con carácter pluripartidista que se mantivo na resistencia ata finais dos anos 40. Con este grupo colaborou desde neno Francisco Martínez López, máis coñecido como Kiko. Os seus 99 anos é o último guerrilleiro antifranquista. Fueron a buscarme a una casa donde yo estaba parado y me avisaron inmediatamente que venían a por mí. Entonces, en la casa había dos puertas, me escapé por la de otra puerta que no conocían. Y bueno, pues como yo tenía contacto con la guerrilla, pues me incorporé en la guerrilla. Con Kiko conversaremos hoxe na Ferida Aberta no 36 sobre o seu papel na guerrilla e tamén sobre o cometido destes grupos da resistencia que foron perseguidos en descanso polas autoridades franquistas. Calcúlase que alrededor de 2.000 maquis morreron en enfrontamentos coa Garda Civil. Outros 3.000 foron encarcerados. Durante anos, os guerrilleiros foron unha auténtica dor de cabeza pros fascistas. E se aguantaron tanto tempo foi grazas ao apoio veciñal, pero sobre todo grazas ao apoio das mulleres, que xogaron un papel fundamental nestes grupos da resistencia, como explica a investigadora Aurora Marco. As mulleres no movemento guerrilleiro foron fundamentais, porque trasladaban recados, daban avisos por onde andaba a Garda Civil, proporcionabanlles roupa, medicinas, comidas, en fin, facían un labor de logística moi importante e grazas, como nos dicían os guerrilleiros aos que entrevistei, grazas a todas estas enlaces, a pervivencia da guerrilla, bueno, pois foi até o 50 e tantos. As mulleres que colaboraban coa guerrilla sufriron unha represión brutal. Algunhas, como Antonia Díaz ou Manuela López Suárez, foron brutalmente asasinadas. Carmen de Alvaredos viviu para contalo, pero foi perseguida, encarcerada, violada e torturada física e psicolóxicamente polos seus verdugos. Relátao así unha das súas netas, Salomé. Y en la cárcel de Quiroga es donde vive los episodios más duros. Allí ella es violada, es salvajemente torturada, le arrancan las uñas de las manos y de los pies, le queman sus partes debajo de las axilas y la someten a torturas que son indescriptibles. Como Carmen, preto de 18.000 persoas foron encarceradas durante aqueles anos por colaborar coa guerrilla. É o caso de Teresa de Repil. Ela e 3 dos seus fillos foron enviados á cadea por dar a cubillo na súa casa durante 2 anos a un grupo de guerrilleiros. A abuela e o fillo maior foron condenados a 9 anos de cárcel. E despois a mamá e outra irmá estiveron na cárcel de Lugo e foron condenadas a 3 anos e nada máis cumplir un ano. Nas inmediacións da casa de Dona Teresa librouse unha batalla épica o 20 de abril do ano 1949. Un exército de 150 gardas civís enfrontouse contra 4 guerrilleiros que permanecían ocultos en 2 vivendas. O resultado, 7 persoas mortas, entre elas 3 guerrilleiros. O arqueólogo Xurxo Allán realizou escavacións na zona e conseguiu reconstruir o sucedido. É impresionante como nos apareceron, por exemplo, os casquillos no sitio onde tiñan que aparecer. Empregamos, a verdade que desde drones, prospección magnética, xeofísica, fixemos sondas arqueolóxicas, e o que é impresionante é que a versión oral da xente, nos finalmente nos demostrou que tiñan razón. Dos guerrilleiros e daqueles que os apoiaron falaremos neste 6º capítulo da Ferida Aberta no 36. Pero ademais neste espazo lembraremos unha das fuxidas máis espectaculares que se recordan da Guerra Civil, a do deputado agrarista e galeguista Antón Alonso Ríos, que sucedeu a Castelao no exilio como presidente do Consello de Galiza. Alonso Ríos conseguiu burlar os golpistas disfrazándose de criado e refuxiándose baixo a falsa identidade do señor Afranio. Para, digamos, dar veracidade a
imaxe de esmoleiro, de pobre, de pedir que andaba polas portas, pois efectivamente vai incorporar o señor Afranio, que, bueno, daba sempre, na Galicia rural sempre daba, digamos, ese punto un pouco de certa simpatía cara a ese pobre de pedir que andaba por aí. O historiador Bieito Alonso axudarános a transitar pola traxectoria vital de Antón Alonso Ríos. E co gallo do ano Castelao, adentrarémonos no Museo Provincial de Lugo da man da súa directora Aurelia Balseiro. Canto máis se investiga, máis se aprende e máis se descubre, co cal a investigación ten que seguir aí. A reedición dos seus traballos, pero tamén as relecturas críticas ou desde unha perspectiva do século XXI. Pero hai outros asuntos que marcaron a actualidade nos últimos días, son as novas da memoria. Balbordo, despois de que o administrador único de Sargadelos anunciara o peche da icónica factoría de cervo creada polo marqués de Sargadelos no século XVIII e impulsada por Luis Seoane e Isaac Díaz Pardo en 1968. Anunciou no dixo ante a imposibilidade de resolver en prazo unha morea de deficiencias detectadas por Inspección de Traballo. Aínda que horas despois do anuncio prometeu que os postos de traballo non están en perigo, a noticia causou unha fonda preocupación en Galicia. O Goberno do Partido Popular non pode mirar para outro lado nin quedarse nun comunicado cando está en xogo a desaparición dunha fábrica emblemática pro país. Nesta situación non pode mirar para outro lado como fixeron no pasado, pero creo que é o momento de poñerse a disposición do minuto 1 para que ese peche non se leve a cabo. Faremos todo o posible para que así sexa e para que a actividade de Sargadelos se manteña como se veña mantendo toda agora. A Fiscalía investiga por primeira vez en España as torturas da policía franquista. Faino a raíz dunha denuncia presentada por Blanca Serra, unha activista da esquerda independentista catalá detida en Barcelona no ano 77. Hai uns días, os familiares das 90 persoas encarceradas e falecidas en Celanova durante a Guerra Civil pedíanlle ao fiscal xeral do Estado que faga todo o que estea nas súas mans para reparar a memoria das vítimas e facer cumprir a Lei de Memoria Histórica. Hoy vamos a dejar unas flores sobre la tumba dignificada de nuestros familiares y nos vamos a sentir muy aliviados. Pero en España hay todavía miles y miles de desaparecidos en las cunetas, en las fosas comunes, en los barrancos y miles de familiares que tienen derecho a la verdad, a la reparación y a la justicia. Con el mayor respeto, señor, pero con firmeza le pido que haga cuanto esté en su mano para revertir esta infamia. Rianxo homenaxea as madriñas republicanas, as mulleres que prestaron asistencia aos presos recluídos en campos de concentración nos anos posteriores á Guerra Civil. Soledad Agra é deputada de Dereitos Civís na provincia da Coruña. Grazas á solidaridade de veciños e veciñas que se cadra non tiñan os seus aquí e estaban en outros campos, pois estaban apoiándoos, trasladando cartas, levándolles comida, lavandolles a roupa e facéndolle un pouco de compañía, a veces tamén, non? Simplemente que puderan falar con esas persoas. Enrique Monteagudo, novo presidente da Real Academia Galega. Na súa primeira locución, o catedrático de Filoloxía Galega e especialista na obra de Castelao reclamaba un pacto social polo galego. O galego é de todas as galegas, ten que estar por riba da loita partidista e as políticas que se levan implementado ata agora demostraron a súa ineficacia, cando non, en moitos casos, o seu carácter lesivo. É necesario un novo rumbo. A RAC rende tributo a Luis Seoane con motivo do Día da Poesía. Nun dos últimos actos como presidente da institución, Vítor Freixanes destacaba: Luis Seoane é unha desas figuras irrepetibles e o que tivemos a fortuna de tratalo, sabemos que estábamos diante dunha figura e unha personalidade excepcional. Arrinca oficialmente o ano Isaac, centrado no polifacético artista Isaac Díaz Pardo. El foi o protagonista do Día das Artes de Galicia celebrado pasado 1 de abril e a súa transición vital e profesional centrará unha gran exposición que poderemos visitar en xuño no Museo de Belas Artes da Coruña. Fala o seu fillo Xosé Díaz Arias. El tiña ganas de facer industria. El era un home que sabía que a arte tiña que derivar en industria, porque en diseño, en arte aplicado, porque era como chegaba a sociedade.
E todo listo para a estrea de Antes de Nós, a película de Ángeles Huerta sobre Castelao. O filme protagonizado por Xoan Fornias, Cris Iglesias e Nancho Novo e guionizado por Pepe Coira, céntrase na súa etapa máis moza, antes de converterse no Castelao que todos coñecemos. A preestrea terá lugar no Festival de Cannes e chegará aos cines o día 23 de maio. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Naceu no Bierzo, ten 99 anos e é coñecido co sobrenome de Kiko. Francisco Martínez López é o último guerrilleiro antifranquista vivo. Comezou servindo de enlace ao movemento guerrilleiro sendo aínda un neno e acabou incorporándose á resistencia armada na Federación de Guerrillas León Galicia. Condenado a morte con 20 anos, aos 27 exiliouse en Francia. Non regresou a España ata a morte do ditador. Hoxe, na ferida aberta no 36, falamos con Francisco Martínez, Kiko, o último guerrilleiro antifranquista. Usted entró en la guerrilla antifranquista siendo un chiquillo casi, ¿no? En la juventud de mi pueblo, los amigos que éramos, en el momento en que se ha producido el golpe de Estado, hemos más o menos estado colaborando con todas las personas perseguidas y todo lo que se ha constituido el bloque republicano. Entonces yo estaba ya en la dinámica en mi propia escuela a los 11 años. Caramba. Con un maestro republicano. Y luego después, pues los acontecimientos allí en el Bierzo, pues han sido como en Galicia. El golpe de Estado pues ha permitido que empezaron a asesinar, a torturar, a perseguir, y los jóvenes también éramos perseguidos al mismo tiempo. Estaban nuestros padres y nuestros mayores, y fue un poco el inicio de todo un proceso que empezó allí. Ya, y dígame, ¿usted por qué lo hizo? ¿Cuál era el objetivo de estos grupos de las guerrillas? En ese momento todavía no se había constituido la guerrilla en estructura combativa. Eran huidos en mayor parte. Se ocultaba la gente y entonces había que cooperar para salvarles de las bandas de falangistas que venían a robar, a asesinar, a todo lo que se presentara para implantar su poder. Y nosotros éramos colaboradores. ¿En qué consistía su labor? Hombre, los jóvenes montábamos muchas veces por ejemplo, puestos de vigilancia para cuando venían los falangistas. En mi pueblo no había falangistas, venían de otros pueblos. Y entonces era para dar la alerta a los mayores que se ocultaran, se fueran fuera al monte. Ahí viene lo del monte. O se ocultaban en alguna casa, ¿no? Y cuando a un momento dado no había ninguna perspectiva, se perdió la guerra, esa gente se armó como pudo y fue constituyendo los grupos de resistencia. Y ya en 1942, fundamentalmente como estructura en esa zona, allí al lado de Ponferrada, se creó la Federación de Guerrillas León Galicia. ¿Y cuál era la relación con los grupos de Galicia? En Galicia una parte, la parte de Orense justamente era el que se constituyó también en grupos y han coincidido con los del Bierzo y de la provincia de León, y es así que se amplía todo el movimiento guerrillero. Lo que no me imagino es cómo eran capaces de organizarse teniendo en cuenta que estábamos en plena dictadura y en los años más duros, ¿no?, después de la guerra. Si estás perseguido te ocultas, ¿no? Y si ves que ya no tienes más remedio y tienes un arma, te defiendes. Ha sido a la defensiva que se constituyó la guerrilla, no ha sido en una ofensiva militar, no. Fue a la defensiva, se fue constituyendo como grupos de resistencia porque contaba con otros elementos para acabar con la dictadura. Y esa resistencia
incluso en su auge fundamental de la guerrilla, esa resistencia era defensiva más que ofensiva. Dentro de esos grupos de resistencia supongo que tendría un papel muy importante el apoyo de los vecinos, ¿no? De los vecinos del pueblo. Todo fue lo fundamental. Yo lo digo en muchos escritos, tengo que insistir para dar a conocer que no era una guerrilla militar, era una guerrilla popular, en donde la mayor parte, como yo, toda mi juventud, la pasé en apoyo a los grupos armados, a la guerrilla. Y como yo y como mis padres que paraban en casa, así fue la guerrilla de León Galicia, una guerrilla popular donde no estábamos en el monte como son los tópicos, estábamos viviendo en las casas, de miles de casas al servicio de la guerrilla para recogerla y para colaborar, y muchos después fueron descubiertos como yo por la policía, se incorporan. Así se desarrolló también la guerrilla en León Galicia, con la incorporación de miles de gente perseguida que pudo escaparse de la tortura o de la ley de fugas y se incorporó en la guerrilla. Por eso yo, que era joven cuando empieza la guerra, pues cuando ya soy mayor, ya pues soy un soldado de la República, como quien dice, ¿no? Ajá. Supongo que sería una guerra muy desigual. Siempre se habla de que a menudo un ejército de guardias civiles se enfrentaba a un puñado de guerrilleros. Supongo que usted, Kiko, ha visto caer a muchos compañeros, ¿no? Bueno, sí, desgraciadamente, porque fue una coyuntura en España que no era determinada solamente por un grupo de resistentes. Nunca hemos pensado que nosotros acabaríamos solamente con la dictadura. Hay otros factores que han jugado. Igual que para que ganara la guerra contra la República el franquismo, fueron factores exteriores. Nunca hubiera ganado la guerra, porque contra la mayoría del pueblo republicano, si no hubiera intervenido Hitler y Mussolini y Portugal. ¿Comprende? Pues entonces, más tarde, en esa dinámica europea, pues también nuestra resistencia no pudo continuar porque no había otros factores internacionales que favorecieran el apoyo a los republicanos. Al contrario. ¿Cuál era el papel de las mujeres en ese momento, Kiko? ¿Tuvieron...? Fundamental. El hecho de que nosotros éramos una guerrilla popular y que vivíamos en las casas, el papel, el rol de la mujer es fundamental. No solamente en el sentido de todo lo que significa tener 3 o 4 compañeros en la casa, las acciones de clandestinas hacía más que los hombres, tenía más disposición y más desapercibido de la policía durante un tiempo. Me gustaría volver un poco a su experiencia personal. ¿A usted alguna vez lo detuvieron, Kiko? Cuando me detuvieron me pude escapar de la policía cuando me iba a detener. Por eso me incorporé en los grupos armados. ¿Y cómo consiguió escapar? Pues mira, engañándoles en cierta medida. Fueron a buscarme a una casa donde yo estaba parado y me avisaron inmediatamente que venían a por mí. Entonces, en la casa había 2 puertas, me escapé por la de otra puerta que no conocían. Y bueno, pues como yo tenía contacto con la guerrilla, pues me incorporé en la guerrilla. ¿Y después qué pasó? En busca y captura hasta toda la vida. En busca y captura, porque lo habían condenado a muerte, ¿no? Hombre, en el momento que estás en busca y captura y que te comprueban más o menos, pues yo me di a conocer inmediatamente a la policía de que yo estaba en la guerrilla y ya te condenan como un rebelde y te condenan a muerte, pero es por contumacia. A muerte, si me pueden matar, me matan, y si no, pues
Es toda la estrategia luego después de la clandestinidad. ¿Y cuánto tiempo vivió oculto? Oculto, claro. Bueno, oculto depende. Oculto cuando estaba en casa, en casas. Por el día parábamos en las casas y viajábamos por la noche. Nuestros viajes no eran solamente simplemente por cambiar de casa o de lugar, era por tener el contacto permanente con miles de personas que nos apoyaban y era necesario mantener una organización en movimiento. Y los que llevábamos las armas, los clandestinos, éramos itinerantes. Zona del Bierzo, zona de Cabrera, zona de Orense, zona de Lugo, y así sucesivamente hemos hecho pues unos contactos enormes por toda la zona del norte. ¿Usted alguna vez tuvo que disparar? Sí, tuve 2 o 3 encuentros y el último combate éramos 4 guerrilleros que estuvimos en un pueblo de Cabrera ocupados durante 14 horas. ¿Y nos puede contar un poco cómo terminó aquello, cómo fue ese capítulo? Allí pues mira, se vengaron y que mataron a 3 personas del pueblo. A 3 personas. Sí, porque nosotros pudimos salvarnos, claro. ¿Y cómo consiguieron salvarse? Hemos resistido lo que hemos podido allí y por la noche nos hemos podido salir de casualidad, que no es todo por valentía, son casualidades también. Porque ellos eran 100 y pico de civiles contra 4. Contra 4. Lo que decía yo antes, ¿no? Una guerra muy desigual, ¿no? Muy desigual, claro. Y en la mayor parte, bueno, globalmente, quien ha perdido hemos sido nosotros, no ellos. Los combates militares, ¿no? Pero alguna vez, pues hemos tenido éxito parcial. Usted consiguió salvarse, consiguió que no lo llevaran preso, pero no sé si tomaron represalias contra su familia en algún momento. Siempre, sí. A mi padre lo torturaron mucho, mi hermano, mi madre, todos los días en la comisaría. Bueno, como a muchos otros. En mi pueblo no era mi hermano solo, pero mis hermanos y mis hermanas. Había una cantidad de gente que sabían que eran mis amigos y que tuvieran algún delito o no, cuando tenían señales nuestras en alguna parte, pues acogerlos para que a ver si sabían algo. Eran muy torpes también la policía, pero bueno, era muy cruel. Supongo que habrá sufrido mucho durante todos esos años, ¿no? Bueno, se acostumbra uno y bueno, está uno en el ambiente y lo que se desarrolla mucho es la comunicación entre tanta gente que hemos conocido y el cariño con que te protegen, que te ayudan y eso te da también una seguridad moral y efectividad con toda la gente. Claro. ¿Usted cree que después de tantos años, ¿no? Ahora que ve la vida con perspectiva, cree que mereció la pena, Kiko, todo aquello? Sí, mereció la pena. No ha sido voluntario. El sacrificio de los españoles con la guerra y con la guerrilla y con todo no ha sido voluntario, ha sido impuesto. Y eso también a mucha gente le aprendió, le enseñó a luchar y a identificarse con unos valores de respeto, de libertad, de fraternidad, que se lo cuidábamos mucho en nuestro mundo y eso no lo tenían los franquistas. Uno de los costes de toda esa lucha fue que usted tuvo que exiliarse. No sé cómo fue esa experiencia. Bueno, sí, me exilié, viví el exilio activo también allí en Francia, en la lucha contra Franco fundamentalmente, desde allí, haciendo propaganda, viendo cuando fue la ida de tanto emigrante, que había al menos 800.000 en Francia, de trabajar con ellos para
decir lo que había sido, porque no se lo enseñaban aquí en la escuela ni en ninguna parte, lo que había sido la tragedia de España con la sublevación del fascismo. Y bueno, que sea en guerra o sea en paz, el comportamiento de los individuos debe ser activo, no pasivo. Para que los emigrantes tendrían que defenderse de la discriminación que había también contra los emigrantes. Y allí estábamos en ese combate. Usted pasó muchos años fuera de España, obligado por las 40. circunstancias, 40 años. ¿Qué sintió al regresar, Kiko? Vi mucha diferencia, poco desarrollados muchos aspectos de la vida. Había pesado mucho lo de la dictadura, la falta de libertad, las tradiciones, bueno, muchas cosas que pesaba, que era muy diferente a Francia. Pero bueno, poco a poco, aquí también hubo un cierto cambio que no fue el que necesitamos, fue un cambio del olvido, el cambio de pasar páginas y el cambio de dejar el poder más o menos en manos de los que lo tuvieron durante el franquismo. Usted que ha hecho tanto por las libertades en este país, ¿cómo le gustaría que lo recordaran, Kiko? Como un ciudadano democrático, humano y pacífico. Pues le agradezco muchísimo que nos haya contado su historia. Vale, gracias. Cuídese mucho. Un abrazo. Un abrazo, adiós. Pomba ponla, mai señora, guía vara mai de nós. Hoxe non quero saber como te chamas, nin perguntar que foi da túa mocedade. Hoxe non quero máis que te lembrar de novo no cume máis antergo das mámoas proteitoras. Ergueita, xurdiá, forte, lanzal como ninguén. E fose como fose, ti chamaraste ponla, a máis verde do verde carballo que se vira. Águia mortal na guerra, na paz, señora Pomba, mai e guía de nós, da nosa vida entera. No ano 1954, Lorenzo Varela glosaba en lonxe a Manuela López Suárez, máis coñecida como Manuela Sánchez. Natural do concello de Cesuras e coñecida como a heroína do Carres, Manuela foi abatido a tiros o 3 de marzo de 1948 despois de que a Garda Civil irrumpira na súa casa onde pernoctaban os guerrilleiros Antonio Nouche e José Blanco. No tiroteo foron abatidos Manuela, o seu pai, Antonio e 2 gardas civís. A irmá de Manuela e o seu xenro, tamén enlaces da guerrilla, foron asasinados esa mesma noite en aplicación da lei de fugas. Como Manuela, centos de mulleres colaboraron na guerrilla antifranquista. A investigadora Aurora Marco leva anos poñéndolle rostro a todas elas. O seu libro Mulleres na guerrilla antifranquista galega é de lectura obrigada para todo aquel que queira aproximarse a esta realidade. Que papel xogaron as mulleres nestas organizacións? A que se dedicaban, Aurora? As mulleres no movemento guerrilleiro foron fundamentais. E non é que o diga eu, que estaría autorizada para dicilo despois de estar 5 anos dedicada exclusivamente a preparar este libro, a base de entrevistar a moitísima xente, senón que o din, que o deixaron escrito, que o deixaron dito a maioría dos guerrilleiros os falecidos, máis aínda hai un guerrilleiro vivo que é Kiko, Francisco Martínez, que dicía que eran a columna vertebral da guerrilla. Camilo de Dios, nas entrevistas que fixen sobre a nai, dicíame, as mulleres foron as máis importantes na colaboración que nos prestaron, na axuda que nos prestaron, porque os homes estábamos nas casas ou en refuxios e os homes marchaban ao traballo e elas eran as que facían enlaces, as que acometían unha serie de misións importantísimas que lle encargábamos, e o mesmo tamén Monxo Rei Balbís.
ao que entrevistei en Cuba, por lo tanto, foron fundamentais na guerrilla. E o traballo que fixeron, bueno, hai que distinguir, como fixen no libro, entre as que denominei as guerrilleiras do monte, que é como normalmente se referían a elas, aínda que non estiveron exclusivamente no monte, porque estaban en casas de apoio, estaban en refuxios construídos ao lado de ríos, por exemplo, ou noutros lugares, e as enlaces. Guerrilleiras do monte, digamos, as que collían as armas, as que estaban con eles nos campamentos base ou nos refuxios que ían preparando, non foron moitas porque naquel tempo tamén existía a discriminación de xénero, moito máis que agora, efectivamente, e entre a esquerda en xeral e tamén entre a guerrilla existía esa mesma discriminación. Por lo tanto, só subían as mulleres aos campamentos base cando estaban en perigo, realmente. En cambio, houve moitísimas, centos, tal vez miles, enlaces ou colaboradoras da guerrilla. Elas eran fundamentais. Estaban en moito perigo porque carecían de armas, estaban abaixo nas súas casas, eran familiares, tiñan cos guerrilleiros lazos amorosos ou amistosos ou ideolóxicos, e elas foron moi importantes porque trasladaban recados, daban avisos por onde andaba a Garda Civil, proporcionabanlles roupa, medicinas, comidas, en fin, facían un labor de logística moi importante e grazas, como nos dicían os guerrilleiros aos que entrevistei, grazas a todas estas enlaces, a pervivencia da guerrilla, bueno, pois foi até o 50 e tantos, realmente a partir do 50 xa quedaron moi poucos guerrilleiros en activo, quedou Pancho, que mataron no 54, e quedou aí o que mataron en Belesarves, aínda que queira agora a piloto, no 65, pero na década dos 40 foron fundamentais. Todas estas mulleres das que falas, Aurora, que participaron activamente ou prestaron apoio aos guerrilleiros, foron duramente castigadas por facelo. A Carmen de Alvaredos, que foi torturada física e psicolóxicamente, foi tamén encarcerada, outras como Chelo obrigadas a exiliarse despois de sufrir o cárcere, o asesinato dos seus seres queridos, outras pagaron coa súa propia vida, como Antonia Díaz, ou como Manuela López Suárez, Manuela Sánchez. Por que esa crueldade tan brutal cando as collían, Aurora? A ver, a represión contra as mulleres foi brutal, porque estas mulleres, digamos que racharon cos corsés que estaban establecidos despois da sublevación militar, onde as mulleres tiñan que ser mulleres abnegadas, mulleres sumisas, mulleres para a igrexa, para a casa e para o lar familiar, para os fillos, para o seu home. Por lo tanto, todas estas mulleres que desafiaban esa imaxe patriarcal que había sobre o xénero feminino, estas mulleres eran tratadas duramente. Primeiro, cando as detiñan, en as actas dos consellos de guerra encontramos con moita frecuencia, moitas frases como estas. Era a querida de... estaba amancebada con... Eran tratadas como concubinas, non? Como delincuentes nalgúns casos. Efectivamente. Eran tratadas como mulleres as que non consideraban como o prototipo, o modelo ideal feminino naquela época. Pero había unha intencionalidade detrás dese trato, desa humillación, claro. Claro, había unha intencionalidade lóxica, por iso se ensañaban con elas, querían castigar non só a elas, senón ás súas familias, e mesmo aos seus compañeiros sentimentais, porque encontrei moitas mulleres que aparecen no meu libro, que cando eran entrevistadas, o primeiro que lle preguntaban era se era a moza de... E logo, cando as detiñan, bueno, sufriron unhas torturas, a ferocidade e as dimensións da represión con elas foi tan brutal. Comentabas antes o caso de Carmen Rodríguez Alvaredos, que a min esa historia impresionoume tantísimo, tanto, porque cando dei cunha neta nun acto na Coruña, o ano 2006, e despois conseguín entrevistar a nai,
filla de Carmen. Aquel día, lembro ben, foi un 16 de agosto do 2006. Estábamos na Coruña e non podíamos continuar coa grabación, hasta me emociono de pensalo agora, porque estaba cunha dor tan inmensa, tan inmensa, tan inmensa, que era incapaz de falar polas torturas brutais. Pero houve tamén moitas torturas a outras moitas mulleres e houve violacións. O que acontece é que cando encontrei algún caso destes, dixéronme, non o contes, por favor, isto non o contes. E non o contei. Daballes vergonza ao millor, non? Aínda perduraba esa idea de que era unha vergonza, porque como antes dicían que as mulleres que eran violadas, que eran elas as que provocaban, digamos, de alguna maneira, entón era como se fose unha vergoña, como se elas tivesen culpa. Por lo tanto, sí, as dimensións da represión contra elas foron terríveis. Eu impliqueime emocionalmente moitísimo con esta investigación e quedei moi tocada con algunhas familias coas que sigo conservando a amizade. E logo está o caso de Chelo tamén, que foi brutal. Chelo exiliouse no ano 49 e só volveu a Galiza en casos de homenaxes aos seus irmáns. Bueno, era unha familia, eran 7 irmáns, e os pais mataron os pais e mataron a 6 irmáns. Só quedaron un home, o irmán maior, que era tamén enlace, e as 2 irmás que fuxiron a Francia para escapar da morte, claro. A maquinaria represora foi brutal contra elas porque, compre sinalar que chegamos á guerra despois dunha Segunda República onde houve ese espertar, non, do poder violeta, e aí, pois, claro, había que intentar que recuperaran ese rol tradicional de nai, muller e fillas de que lle tiñan asignado históricamente, non? Había esa intencionalidade. Efectivamente, claro, as mulleres na República conseguiron moitísimas melloras, moitísimos avances que ficaron inconclusos porque durou 5 anos. Ficaron inconclusos e incompletos. Pero o que houve foi un compromiso de moitas mulleres anónimas que eu recuperei nese libro, que aínda que non se proxectaban na esfera pública, non daban charlas, nen tiñan ninguns cargos, pero eran mulleres comprometidas coa democracia, comprometidas coa liberdade, coa xustiza, coa solidariedade. Polo tanto, ao chegar ao levantamento militar, elas quixeron recuperar esas ansias de liberdade, loitar, como me dicía Chelo. Nós tiñamos moi clara a nosa loita. Loitábamos contra Franco, loitábamos para recuperar a democracia. E entregáronse de que forma? Pois axudando en todo o que podían. E era unha exposición moi clara para ser represaliadas como foron realmente. Ainda tamén que houve algunhas que non foron descubertas, felizmente. Pois, Aurora Marco, moitísimas grazas polo teu traballo e por axudarnos hoxe a facer memoria. Unha aperta moi gorda. Vale. Graciñas. Queremos aproximarnos agora a unha destas historias, quizáis unha das máis duras que coñecemos. A protagonista, Carmen Rodríguez Nogueira, máis coñecida como Carmen de Alvaredos. Natural de Quiroga, Carmen comezou a colaborar coa guerrilla tras o asasinato do seu home. Foi perseguida, encarcerada e torturada física e psicolóxicamente. No ano 2007 faleceu aos 95 anos. Rememoramos a historia de Carmen de Alvaredos na voz da súa neta, Salomé. Todo empieza con la detención de mi abuelo en el año 38 casi. Es detenido y trasladado a la cárcel de Lugo. En el año 39 es fusilado en la propia cárcel y desaparecido. Nunca hasta el día de hoy hemos sabido dónde ha sido enterrado, ¿no? Ponía en el cementerio de Lugo, pero nosotros no tenemos constancia de que allí estuviese. Es cuando mi abuela empieza a colaborar, primero con conocidos de mi abuelo, proporcionándoles cobijo
en casa, en Albaredos, después proporcionándoles comida, suministros. Ellos se escondían principalmente en unas minas que había cerca del pueblo. Allí se trasladaba a ella a llevarles comida, a hacer de cartero, por decirlo de alguna manera, ¿no? Le llevaba cartas de sus familiares, volvía con cartas de ellos para los suyos, y posteriormente le empezó a abrir otras casas para esconderse. Es cuando los lleva a la Puebla del Brollón, que es donde vive la familia de mi abuelo, sus suegros y sus cuñadas, y allí le abre otra nueva casa para darles cobijo. Tras la muerte de mi abuelo, como nunca supimos lo que había pasado con él y no lo dejaban entrar en la cárcel tampoco, le dejaron solamente una vez, nunca más la dejaron entrar. Entonces empezó a recibir cartas de mi abuelo, supuestas cartas de mi abuelo porque no eran de él. Entonces, cada vez que le llegaba una carta de esas, a los 10 minutos aparecía la Guardia Civil. Le empezaban a pegar, a torturar, a preguntarle dónde estaba escondido su marido. Evidentemente, era una represión, como puedes comprender, física y psicológica. Ella no sabía nada de él desde que lo habían detenido. Cada vez que en algunos momentos lograron entrar en casa y torturarla, otras veces los vecinos la avisaban y ella salía corriendo de noche, monte arriba, y volvía por la mañana cuando ya la Guardia Civil se había marchado. En casa de mis abuelos en Albaredos, hubo varias reuniones de la guerrilla de Galicia y el Bierzo, incluso hubo un congreso allí del Partido Socialista y el Partido Comunista. Ella, cuando se las traslada a la Puebla del Brollón, hay un chivatazo de un vecino y se presenta la Guardia Civil. Hay un tiroteo entre los guerrilleros que estaban escondidos en la casa y la Guardia Civil, y allí es cuando ella es detenida. Es trasladada a la cárcel de Quiroga, y en la cárcel de Quiroga es donde viven los episodios más duros en cuanto a las torturas, ¿no? Allí ella es violada, es salvajemente torturada, le arrancan las uñas de las manos y de los pies, le queman sus partes debajo de las axilas y la someten a torturas que son indescriptibles. Estuvo muchos años psicológica, ya no físicamente, que también, sino psicológicamente muy afectada por todo eso. Ella, incluso cuando nosotros, mis hermanas y yo, somos pequeñas, ella llega a casa de mis padres cuando nos viene a ver, y nosotros, es duro decirlo, eres una niña, no sabes lo que pasa, y pensábamos que no estaba bien de la cabeza. Llegaba a casa, empezaba a mirar los armarios, debajo de las camas, por si alguien la estaba escondido para espiarla. El único de sus nietos, tiene un único nieto varón, no podía jugar como cualquier niño con pistolas porque se ponía muy nerviosa, nos mandaba, gritaba, teníamos que parar. O sea, psicológicamente la dejó muy afectada, y físicamente pues también. Yo recuerdo a mi madre llevarla una vez al médico porque le dolía la espalda, y el médico preguntar qué le había pasado porque tenía como una especie de bultos por todo el cuerpo, y mi madre pues le contó, claro, lo que le había ocurrido. Ella nunca nos habló de eso, y además era un tema que ella nunca tocaba. De hecho, cuando con la ley que instauró Felipe González, donde se les dio a las víctimas, bueno, se borraron los antecedentes penales y se le dio una especie de pensión, nosotros quisimos arreglar todos esos papeles, y a ella vinieron de Hacienda, le llegó una carta.
y ella al cartero le dijo que se había confundido, que ella no era esa, que ella no había pasado nada de eso, que a ella nunca le había pasado eso, y negaba que le hubiese pasado eso porque ella tenía miedo a que la volviesen otra vez a detener. Mi madre siempre nos decía que gracias a personas como mi abuela podíamos tener hoy el mundo que tenemos, ¿no? Yo creo que no se les ha hecho justicia, que en este país lo que se ha hecho es tirar tierra sobre esa gente y se ha hecho un poco lo que ha hecho ella, intentar olvidar, intentar pensar que todo eso no pasó y no creo que se le haya hecho justicia, la verdad. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. A apenas 25 kilómetros de distancia de Montefurado, a terra de Carmen de Alvaredos, viviuse o 20 de abril de 1949 unha batalla épica. Un exército de 150 gardas civís irrumpiu en dúas vivendas de Repil, na Pobra do Brollón, onde se agochaba un grupo de guerrilleiros. Morreron 7 persoas. Os veciños que lles deron a cubillo foron duramente castigados. A propietaria dunha destas casas, dona Teresa, e 3 dos seus fillos foron conducidos á cadea. Facemos memoria a través do seu neto, Antonio Díaz. Eu sabía por xente de fora, non da familia, de que a mamá estuvera na cárcel en Lugo. Esa noite chegou aquí con 4 homes armados hasta os dentes e que era para quedarse unha noite ali. E claro, era unha casiña moi humilde, o sea, era a cuadra, a estancia máis grande, pois era a cociña, un comedor e unha habitación, nada máis. E ali dormían todos, con 2 camas, que eu acordo de ir ali a casa, estaba en a casa pues, abandonada, pero ben, eso, había 2 camas, unha dormían os homens e a outra as mulleres. Entonces, un dos guerrilleros que fixo ese copé, un círculo no suelo, dice, con isto nos chega. E, bueno, así empezaron, unha noite, pues, outra, hasta que ao final pues, estaban ali xa de continuo. De hecho, estuveron pues, sobre 2 anos ali. Ese día, o 20 de abril de 1949, bueno, houve un tiroteo ali pues, bastante gordo, porque según oídas, según comentou, pues, meu tío, un tío que era que estaba na casa, viñeron 150 guardias de Lugo, da comandancia de Lugo e de Ponferrada. Incluso dicen que con un tren militar montado con ametralladoras, morteros, bueno, un despliegue impresionante. Na casa da miña abuela estaban pues, 4 guerrilleros. En outra casa era onde estaba o jefe da partida dos guerrilleros, que foi onde empezou o tiroteo, porque eles sabían que ele estaba ali e que na casa da abuela pues, que estaban os outros. Entón parece que pensaron, bueno, atacando ao jefe, depois salen os outros, como así foi. E, bueno, ao parecer o tiroteo empezou na outra casa, eso que chamaban o Piricallo, que era onde estaba os Roces, que era o jefe da banda. Entonces, os outros foron salindo, parece que el berraba, traidores, vedes que me están matando a non salides. Pero claro, o que non sabían os que estaban na miña casa, que eran 4, non sabían de que estaban rodeados por a Guardia Civil. Entonces, según iban salindo por unha ventana, pues 2 xa o mataron ali. Outro saliu con un tiro na mandíbula, pudo escapar hacia un pueblo cercano que se chama Cereixa e foi para xunto a un cura. E outro escapou de Rositas, o sea, dicen que con unha gabardina e un maletín onde se supón que levaba documentos da banda e tal, e tamén dicen que si era un infiltrado.
Non se sabe, porque ao final o infiltrado ese, bueno, e outro tamén, pero o infiltrado ese o matou tamén a Guardia Civil nunha emboscada anos despois. E, bueno, para min, sí, houve unha batalla aí moi gorda, pero para min máis que nada foi unha masacre, para poñerlle quizás medo a outros guerrilleros e a xente que os apoiaba. Ao final, a abuela e o fillo maior foron condenados a 9 anos de cárcel por axuda a malhechores, dos cales a abuela estuvo, o fillo maior nomás cumpriron 3, pero a abuela estuvo, aparte da cárcel de Quiroga, despois pasaron a Lugo, de Lugo, a abuela estuvo na cárcel de mulleres das Ventas en Madrid. E despois a mamá e outra irmá estiveron na cárcel de Lugo, foron condenadas a 3 anos e nada máis cumpriron un ano, pero na cárcel de Lugo. Despois quedou un que non foi á cárcel porque sabían, claro, por o cuñado, que era o que se enfrentaba un pouco aos guerrilleros, un fillo da abuela. Tiñan así medio atravesado os guerrilleros. E parece que a intención, eso contou él, que a intención era de matalo a él e outro veciño dali do pueblo, porque o outro veciño parece que se iba tamén un pouco da lengua. Entonces, a Guardia Civil, que se enterou de eso, de que querían matalo, mataron os dous, e adelantaron o tema do tiroteo. O arqueólogo Xurxo Allán investigou a fondo as circunstancias deste enfrontamento armado, un dos últimos que libraron os grupos de resistencia antifranquistas coa Garda Civil antes da súa descomposición. Ele e o seu equipo fixeron escavacións nesta zona ata conseguir reconstruir con detalle o acontecido na batalla de Repil. Ese microevento, non? O que ali aconteceu o 20 de abril do ano 49, foron 2 vivendas, nós intervimos na vivenda de Dona Teresa, onde foron asesinados 3 guerrilleiros, únicamente un conseguiu escapar, Fermín Lada Segura, nunha fusida de película, mal ferido, digamos, na queixada, pois foi disparando o seu fusil ametrallador ata que conseguiu marchar cara a Cereixa, onde foi acollado por un cura, don Plácido. Bueno, pois nesas excavacións pudemos reconstruir mesmo o regueiro de casquillos que foi deixando Fermín Lada Segura, non? Esa masacre produciuse por unha delación e polo traballo efectivo que fixo un infiltrado da Garda Civil, o famoso comandante Félix, que conduciu, digamos, a eliminación da guerrilla nesta zona de Galicia, non? E como se fai esa reconstrucción? De que tipo de obxectos partíchedes e como conseguíchedes organizar toda a historia? Bueno, é moi interesante porque, bueno, a raíz do combate, a dona da casa, Dona Teresa, é enviada ao cárcere de mulleres das Ventas, cae unha pena de 3 anos, e a diferencia de outra xente, no ano 53 decide Dona Teresa, nun acto de resiliencia, decidiu voltar á súa vivenda, non? Até que faleceu no ano 62, e despois, bueno, pues, o último fillo migrou aos Estados Unidos e a vivenda pues, ficou abandonada e ficou en ruínas, non? Entón, bueno, pues, realmente aparte que tivemos bastante sorte, porque é impresionante, porque aparte das obras do camiño de ferro, a ampliación da estrada, a repoboación forestal, a apertura de pistas, o grande lume que houve despois no 2017, pois é impresionante como nos apareceron, por exemplo, os casquillos no sitio onde tiñan que aparecer. Empregamos, bueno, a verdade que desde drones, prospección magnética, xeofísica, fixemos sondas arqueolóxicas, e o que é impresionante é que a versión oral da xente, pois nos finalmente pues nos demostrou que tiñan razón. É dicir, na porta da horta onde foron asesinados 3 guerreiros apareceron nos precisamente unha bala deformada e 2 casquillos de pistola reglamentaria de mandos da Garda Civil, unha Astra de 9 largo, xa demostramos que foron executados en quente, non?
Entón, bueno, é unha especie de, sí, de antropoloxía forense, como un capítulo de CSI, non? Sí, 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 tal cal. E outro día comentábame Conchi López de Instagram falando tamén destas cuestións, me dicía que non sabes a cantidade de información que nos pode ofrecer un corpo, a súa colocación, os obxetos que o acompañan. Eres capaz de reconstruir o que pasou tantísimos anos despois analizando toda esa información, non? Sí, efectivamente, bueno, lamentablemente, por exemplo, os corpos dos tres guerrilleiros abatidos en Repil foron inhumados nunha fosa común no cemiterio de Monforte, finalmente o cemiterio pois medrou e foi destruída, pero a raíz de Repil, 2 meses despois, en Remesar, outra unidade guerrilleira foi eliminada por este infiltrado que che comentaba antes, e aí foi eliminado o coronel Benito. O coronel Benito, que era oriundo de Mugardos, era un heroe da Unión Soviética, é dicir, loitou na Segunda Guerra Mundial e fora enviado polo PC para reorganizar precisamente a esta agrupación guerrilleira. Bueno, ao final acaba o seu corpo nunha fosa común no adro da Igrexa de Teilán e no ano 2010 a RMH, a Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, leva a cabo a exhumación. E é impresionante porque asociados ao corpo do coronel Benito, aparte sabemos que o chao en Galicia é moi ácido, entón é moi difícil que se conserven tamén os restos, pero neste caso concreto recuperouse o cepillo de dentes, porque estaban militarizados, non? Entón a hixiene era moi importante e os borceguíes, o calzado que levaba o coronel Benito. Entón, bueno, de feito, estes obxetos están agora expostos en Compostela, no auditorio nesta exposición dos ollos de vidro, Comisaría da Persoal Labrador, e, bueno, pois incluímos 2 vitrinas que por primeira vez tamén se expoñen estes restos de exhumacións de guerrilleiros. Outra das investigacións que fixeches foi a de Cambedo en Portugal, non? Eses guerrilleiros antifranquistas galegos asasinados tras un enfrontamento tamén ali coas forzas da orde, non? Sí, isto é ben interesante, porque do mesmo xeito que a intervención en Repil no ano 2016 foi financiada por fondos privados e eu daquela estaba na Universidade do País Vasco, pois no caso concreto de Cambedo da Raya tamén foi a primeira intervención, neste caso en Portugal, parece que había máis interese no lado galego que no lado portugués, non? É curioso como... Ah, sí? Sí, porque foi un tema tabú tamén, o Cambedo da Raya é o mesmo caso, unha muller acolle tamén por relacións de parentesco a 3 guerrilleiros galegos na época da matanza aí na súa casa, no Nadal do ano 46. A señora chamábase Albertina Tiago e mesmo era catequista, non era unha muller ideologizada, pero simplemente por esta hospitalidade transfronteriza, non, tradicional. Bueno, aí hubo un ataque combinado, de feito foi unha intervención militar española en territorio portugués por parte da Guardia Civil e o exército portugués, e foi bombardeada tamén a vivenda. Nese caso sí que non volveu ser habitada, o sea, era como unha especie de Pompeia transmontana que quedou ali, e ali fomos e efectivamente ainda pudemos recuperar tamén restos do combate, apareceu unha insignia da Garda Fiscal tamén, e bueno, foi unha historia tan traumática que uns 20 veciños acabaron tamén na cadea do Porto, e o trauma foi tal durante décadas que mesmo a xente de Cambedo cando viaxaba a Portugal non dicían que eran de Cambedo, non? Porque como que era asocialos ao que ali chaman a Guerra do Cambedo, non? Tamén foi un episodio aí traumático, sí, que supuso tamén moitos dos guerrilleiros empregaban a ruta portuguesa tamén para fuxir, non? Pro Porto, pero aí, Salazar deuse de conta do poder que tiña esta guerrilla e Cambedo supuso tamén o peche definitivo da fronteira. E cortoulles as batallas que libraban os maquis en Galicia e tamén na zona de Portugal eran moi desiguais, non eran uns poucos contra todo un exército de gardas civís armados ata os dentes. Polas investigacións que tes realizado, como se organizaban? Como conseguían o armamento? Pois mira, esa é moi boa pregunta. Temos que ver que grande parte dos guerrilleiros que actuaban en Galicia sabiñan do ano 37, cando cae a fronte norte da República, pois estes eran militares, claro, para fins dos anos 40 o seu armamento era bastante obsoleto, non? En comparanza co da propia Garda Civil. En todo caso, houve uns anos bastante bons, aí no 44, 45, mesmo cando a resistencia en Francia recibía moita axuda dos aliados, e nesa época sí que chegaron algunhas armas automáticas, non? Ou tamén os famosos naranjeros, que eran uns fusíls ametralladores que se fabricaron en Valencia, na Valencia republicana, durante a propia Guerra Civil,
Pero xa nesta época serodia da guerrilla, a verdade é que se empregaban hasta mesmo escopetas de caza, bueno, armamentos xa, revólveres que viñeran xa cos indianos de América. O que tiñan a man, vaya. Sí, sí, de feito, claro, tampouco tiña recambio. Un dos grandes objetivos da guerrilla era a facerse con munición e de aí tamén o asalto a casas cuartéis da Guerra Civil, ou tamén tiñan infiltrados no exército en Ferrol, sabes, para conseguir aí armamento, pero como ben dís, era unha situación ben desigual, non? A hora de feito, Franco xa no ano 48, cando ve que xa as potentes aliadas o van recoñecer antes ou despois, xa decide acabar xa o exterminio, e así aparece determinado na documentación oficial da guerrilla, e cando vai facer un certo investimento xa en armamento das unidades contrainsurgentes, non? É un factor clave dentro desta organización, por dicilo de algún xeito, é o apoio veciñal, tío, acabas de comentar, non eran os veciños os que daban a cubillos maquis arriscando as súas propias vidas e arriscando tamén a súa liberdade, porque moitos acabaron presos e executados, non? Sí, efectivamente, bueno, de feito temos que ver que a guerrilla antifranquista foi a de máis longa duración en toda Europa. Pervivir 15 anos no monte, iso só pode acontecer, como ben disco, apoio da popular. Calquer teórico, desde Ho Chi Minh a Fidel Castro ou Che Guevara nos seus escritos teóricos falan precisamente disto, sen o apoio popular mal vas, non? E nese apoio o papel da muller foi fundamental. Eu sempre digo que a lareira de Dona Teresa en Repil era un arma de destrucción masiva, é dicir, acobillar unha casa super humilde no que había máis sitio para as vacas nas cortes que para a xente. Ela, viúva, vivindo con 4 fillos, unha sobrinha enferma, unha casa dunha única planta, e aí durante 2 anos tiveron 5 guerrilleros alosados, non? É dicir, claro, sen esas actividades sería imposible. Entón, bueno, as forzas represivas sabían, non? A parte de fomentar a delación, o que fixeron foi a tortura sistemática destes apoios, destes enlaces. E tamén hai unha violencia de xénero clarísima contra estas mulleres, non? De feito, nas causas militares, moitas delas, obviamente, son tratadas como prostitutas, como amantes dos atracadores, non? E empregas esta violencia de xénero mesmo a nivel de torturas no cárcere de Quiroga, por exemplo, torturouse a moitas mulleres que son vox populi, non? Hai moita documentación ao respecto. Entón, do que se trataba era precisamente de acabar con estes apoios, e finalmente, pois a verdade é que o conseguiron, porque claro, o custe persoal destas familias pois foi moi grande, non? De feito, no Pericallo, na outra vivenda, no 20 de abril do 49, pois foi asesinado o pai, bueno, desa familia, non? O Petrucio, e unha filla. E como se chegou a descomposición? Cal foi o punto de inflexión? No ano 44-45, cando non se sabía o que iba a acontecer, había unha sorte de tregua non falada, non? Entre a Garda Civil e os propios guerrilleiros, non? Pero xa a partir do ano 47, pois, cando o Partido Comunista sí que reorganiza este exército guerrilleiro de Galicia, pero nesta fase serodia hai moitos factores, como che comentaba. Primeiro, a contraofensiva represiva, é dicir, investimento en armamento, na propia Garda Civil, o fomento das traizós e das delacións fixo pois moitísimo dano, o emprego de infiltrados. É curioso porque esta estrategia é que vai despois empregar a Garda Civil nos 70 contra ETA, tamén, non? O sea, o primeiro campo de experimentación destas fórmulas antiinsurgentes foi precisamente na guerrilla antifranquista, e, por suposto, tamén atacar, digamos, os apoios e os propios enlaces, non? Franco consideraba isto un problema de orde pública, nunca considerou a guerrilla como un exército, xente militarizada, non? Ainda que tuvo que empregar o exército en algunhas ocasións, e, de feito, na documentación vense as ordes claras de como hai que tratalos na prensa, non? Controlada polo réxime, pois como meros delincuentes ou atracadores. E despois tamén hai que falar da cara escura da guerrilla, moi fea tamén, que eran as purgas stalinistas nese período, non? É dicir, o grado de conspiranoico que xa había nas unidades guerrilleiras, todo o mundo dubidaba de todo o mundo, xa non se sabía quen era o infiltrado, e iso tamén fixo moito dano a estas unidades guerrilleiras. Por exemplo, os de Repileu, foi un grupo local de veciños que son músicos e lle fixeron un tema que son os derradeiros, non? Como os derradeiros guerrilleros. A mí emocioname porque esta xente no ano 49 en abril xa estaba vendida por todo o mundo, porque Santiago Carrillo e a Pasionaria tiveran unha reunión meses antes con Stalin, na cal Stalin dice que esa
que teñen que abandonar a loita armada e infiltrarse nos sindicatos do regime, non? Entón, esta xente seguía loitando por un ideal, pero cando fora xa abandonada por todo o mundo, non? Pois, Xurxo, xa nos irás contando. Sí. Cando vayas descubrindo algo máis. Claro. Moitas grazas polo teu traballo e por compartirlo con todas nós. Unha aperta. Nada, grazas a vos. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Queremos mergullarnos agora na biografía de Antón Alonso Ríos, político agrarista e galeguista, presidente do Consello de Galiza tras a morte de Castelao e protagonista dunha das fuxidas máis espectaculares da Guerra Civil. Conseguiu burlar os golpistas, disfrazándose primeiro de mendigo e despois de criado baixo a falsa identidade do señor Afranio. Estiven cavilando e, dempois de darlle moitas voltas na cachola, resolvín disfrazarme de Prove. Eu ollábame na auga do rego e vía como a barba íame medrando e dábame un novo parecido. Déronme 2 pantalóns cheios de buratos, mas como non cadraban, cada un tapaba os do outro. Un sombreiro tamén furado, unha chaqueta bella e por riba o abrigo. As miñas barbas xa medraran. Puxen as costas un fardelillo branco con un anaco de broa dentro. No ano 1979, xusto un ano antes de poñer fin á súa vida, Alonso Ríos publica un libro de memorias, O señor Afranio ou como me rispei das gadoupas da morte. Un libro onde recrea a súa increíble fuxida. Queremos reconstruir a traxectoria vital de Alonso Ríos coa axuda do seu biógrafo, o historiador Bieito Alonso. Bieito, benvido. Hola, que tal? 50 anos tiña Alonso Ríos cando estourou a Guerra Civil, acababa de tomar posesión como deputado nas Cortes polo Partido Galeguista, unha formación a que se aproximou procedente do agrarismo, non? Sí, efectivamente, el claro, ten unha procedencia, vamos a decir así, ideolóxica bastante diferente da que tiñan outros galeguistas ou que despois se foi considerando como nacionalismo. E é porque cando ele estivo traballando migrado a Argentina, traballando como mestre, el tivo unha vinculación, pois, vamos a decir así, relativa, pero en todo caso sí que tivo unha vinculación co mundo do socialismo humanista, incluso podríamos tamén falar dun determinado tipo de anarquismo a través da figura de José Ingenieros, que é un intelectual argentino moi relevante, que a principios do século XX tiña unha influencia pois destacada nos ambientes intelectuais, tamén políticos da Argentina da época e tamén do que poderíamos chamar só o continente americano. Entón, digamos que de algún xeito, el, cando chega a Galiza, despois de estar emigrado en Argentina, o vínculo máis natural, vamos a decirlo así, que pode establecer é co agrarismo. E aquí, cando xa está no país, cando posteriormente vai entrar en contacto co que é o mundo galeguista, non? No ano 36 converteuse por primeira vez, bueno, conseguiu chegar ás Cortes Españolas como deputado, e podemos dicir, non sei se é correcto ou non exactamente, pero primeiro portavoz do agrarismo galego nas Cortes, non? Sí, que teñamos conciencia, sí. A lo menos en canto a que expresamente él sí se define como diputado agrario, porque é certo que hai un grupo de diputados, vamos a decir entrecomillado, agrarios nas Cortes do Estado, pero son diputados que representan os intereses basicamente dos grandes propietarios, dos latifundistas. Como agrarista, efectivamente, é o primeiro diputado nas Cortes, e ademais é que el promove a discusión dun proxecto de reforma agraria para o minifundio. É o primeiro que propón unha reforma agraria que, de alguna maneira, poda racionalizar, vamos a decir, non se trata tampouco de eliminar, pero sí racionalizar o que é a propiedade minifundista en Galicia. Pero todos eses proxectos tópanse co estourido da Guerra Civil, prodúcese o alzamento e a él o golpe colleo en Tomiño, non? Sí, el colleo en Tomiño. Ele efectivamente exercía como mestre nunha escola que se chamaba, bueno, ainda se chama, o edificio ainda está ali, pero bueno, Aurora del Porvenir, que era unha escola financiada polos emigrantes tomiñeses en América, e en canto mestre, pues efectivamente, el e o resto das persoas que se relacionan son coñecedores do golpe militar, poñen en marcha un comité de defensa da República que vai ter como centro de actuación non Tomiño, pero si Tui, bueno, que en todo caso son localidades moi próximas, e el vai ser un dos principais activos a hora de conformar ese comité de defensa da República.
E o día 26 de xullo bótase o monte, non? Coincidindo coa entrada das tropas en Tomiño, consegue sobrevivir en principio... Entran as tropas en Tui. En Tui, consegue sí. sobrevivir grazas á axuda de agricultores e labregos, non? Nun primeiro momento. Claro, efectivamente. Digamos que a primeira etapa da súa fuxida está precisamente relacionada, e o que lle permite a él salvar a vida, con esa actividade dentro do mundo agrarista que ele desenvolvera pois dende o ano 1931 ata o 36, é dicir, o seu amplísimo coñecemento da realidade da comarca, os seus vínculos persoais que viñera establecendo con moitos campesiños da comarca e con dirixentes agraristas é o que lle permite efectivamente salvar a vida, porque el sai de Tui, marcha cara ao Montaloia e escoita tiros e cando el se iba a dirixir a un determinado punto e eses tiros alértano de que ten que cambiar o percorrido e entón el o que fai é dirixirse cara o que digamos é o seu ámbito xeográfico máis próximo, o máis amable, o máis protector que é o Concello de Tomiño, porque ele sabe que ainda dentro do que é unha situación tan dramática podría haber xente que podría botarlle unha man para acollelo, para acobillalo. E aínda que pareza mentira, conseguiu permanecer fuxido 3 anos ata o 39, oculto baixo unha identidade falsa, non? Sí, realmente é unha experiencia verdadeiramente original, é dicir, polo menos eu non tiña constancia de que houbera casos semellantes ao del, non? Como é posible que unha persoa perseguida, unha persoa polo que ademais se ofrecía unha recompensa monetaria moi importante para a época, se non recordo mal, creo que se falaba incluso de 50.000 pesetas da época pola súa cabeza. Como é posible que un home nesta situación poda fuxir, poda permanecer en Galicia durante tanto tempo, porque claro, logo efectivamente trasladas a Portugal, pero permaneceu en Galicia durante moitos meses e pasando situacións realmente por veces complicadas, pero sí é certo que foi unha experiencia verdadeiramente sorprendente. E quen dicía ser o señor Afranio, Bieito? Bueno, el contouno no libro que escribiu posteriormente. O señor Afranio, bueno, como me respecta as adoupas da morte, non? El conta que cando ten que dotarse dunha personalidade alternativa, dunha personalidade paralela, o primeiro que lle ven á cabeza é o nome dun realmente era un botánico brasileiro que se chamaba tal cual Afranio do Amaral, e entón ten que botar mal dun nome repentinamente porque ten que dicir quen é nunha situación delicada, e entón, pois, acorda que a partir de agora se vai chamar efectivamente Afranio. O que pasa que para, digamos, dar veracidade a esa imaxe de esmoleiro, de pobre, de pedir que andaba polas portas, pois efectivamente vai incorporar o señor Afranio, que, bueno, daba sempre, na Galicia rural sempre daba, digamos, ese punto un pouco de, bueno, de certa simpatía cara a ese pobre de pedir que andaba por ali. E agochado desta guisa, consegue entrar en Portugal, dai marcha para Barrocos e finalmente volve a Argentina, que é a terra onde fora de cativo, non? Sí, efectivamente, logo ven o percorrido da fuxida, que é outro percorrido complicado, porque tampouco era doado na época moverse en barco pois polo Atlántico, efectivamente, vai a Casablanca, logo a Senegal, e de Senegal definitivamente vai a Argentina, e chega, pois, cando vamos a dicirlo así, ninguén os agardaba, non? Porque en realidade, en esa época, si é certo que pouco antes de sair de Porto, é certo que xa consigue enviar, sobre todo, mensaxes para a súa muller, non? Para dar a entender que sigue vivo, non? Pero, claro, efectivamente, a comunidade galega emigrada e a comunidade exiliada, de logo, non contaba con el, non agardaba que el pudera sobrevivir á represión. E tivo algún contratempo importante durante eses 3 anos de fuxida, Bieito? Bueno, contratempos importantes todos. Hai algún momento, por exemplo, no que foi detido, por exemplo, cando estaba na zona do Ribeiro, bueno, levaron, non porque souberan quen era, pero sí porque a imaxe que, vamos a dicir, a imaxe que daba era unha imaxe de persona extraña. E nesa época, ser unha persoa extraña podía significar ter problemas moi importantes, non? Entón, sí, pasou detido, pero, bueno, e situacións dese tipo varias, non? É dicir, pero poderíamos decir que dentro do que pudo ser realmente son situacións que incluso a veces el cando as conta, hai que ter en conta que ese libro escribiu bastante tempo despois, e somos conscientes de que incluso a súa memoria cando ele escribiu ese libro xa era tamén unha memoria selectiva, non? É dicir que
claro, un relato fiel, pero un relato fiel do que vive unha persoa bastantes anos despois, non? Entón, el conta incluso, bueno, dun xeito que hasta pode parecer incluso, pois, ameno, non? Claro, Incluso con certa novelesco, non? sorna, por Incluso veces, non? novelesco. Sí, é que a veces, claro, bueno, pero realmente para unha persoa que estaba metida en unha situación tan complexa, pues, é unha perspectiva moi curiosa, pero claro que sí, pasou por situacións, e sobre todo, o que eu creo que foi sempre o gran problema que tivo el como fuxido, o medo, enorme medo a que en calquera momento alguén pudera identificalo e alguén pudera denuncialo, non? Ese sí que foi, porque ademais el, claro, non era só coñecido na comarca do Baixo Miño, era recoñecido en moitos outros lugares de Galicia, e na provincia de Pontevedra é moito peor, porque el fixo, deu moitos mítins como agrarista, pero tamén participou na campaña polo estatuto. É dicir, que realmente era unha persoa moi coñecida. Alguén podería terse fixado nel, reparado nel, e dicir, bueno, este a min sóname alguén, non? Unha persoa moi sinalada, sen dúbida, que retoma a súa actividade política, por dicilo en algún xeito, cando volve a Argentina, non? De feito, entra no Consello de Galiza primeiro como secretando e acabará presidindo tras a morte de Castelao, non? Sí, acabará presidindo o Consello. Aí sí que podemos falar, efectivamente, de Antón Alonso Ríos xa como militante propiamente nacionalista. É dicir, aí sí que asume directamente un protagonismo político. E un protagonismo político que ven derivado fundamentalmente do carisma de Castelao, é dicir, el contouno en varias ocasións. É dicir, el era unha persoa absolutamente entregada e absolutamente fiel a Castelao. Para el era o paradigma, digamos, do político que podría existir, non? E entón, sí, efectivamente, ele é unha persoa que, digamos que conta cunha bagaxe moi importante e que é diputado das Cortes da República, é dicir, nese sentido, de cara a dotar de legitimidade unha institución como o Consello de Galiza, ela é unha persoa que realmente, pois, aporta moito, claro, tanto el como Picallo, con propio Castelao, é dicir, son os diputados galegos que permanecen no exilio, diputados galegos, lógicamente nacionalistas, que permanecen no exilio, é dicir, que eles son de algún xeito os depositarios tanto da legalidade republicana como fundamentalmente da legalidade de autogoberno que se adoptara a Galicia cando se votou o Estatuto do 36. Pero como lle aconteceu a Celso Emilio Ferreiro e a tantos outros, pronto chegan as decepcións, non? Debido a eses enfrentamentos entre os galegos do interior e os galegos do exterior. Como os viviu el? Na medida en que ele era un home tan próximo a Castelao, para el, todo o que viña do interior que de algún xeito cuestionaba pois a relevancia, o simbolismo de Castelao como presidente impéctore de Galicia no exilio, é certo que el, como moitos outros, viron con certo rencor, con certa xenreira, ese distanciamento que se producía no interior con respecto ao que se estaba facendo no exilio. Eles consideraban que estaban sendo tratados injustamente, consideraban, curiosamente, que quen non tiña perspectiva eran os militantes do interior, que a perspectiva tiñan a eles, que tiñan, vamos a dicir así, un punto de vista moito máis amplo, que incluso me atrevería a dicir que estivo na base de que el non retornara nunca a Galicia, porque el pudo ter retornado en algún momento. De feito, falouse, houve aí a posibilidade de que retornara a Galicia, pero el xa non se sentía, vamos a dicir así, cómodo na relación coa xente do interior. Pero decía antes que tamén el, o que percibiu, como percibiu Castelao e como percibiron os membros do Consello de Galicia, foi o distanciamento das autoridades republicanas no exilio con respecto a eles, esa minusvaloración, non? Porque entendían que eran moi pouco representativos, e tamén xa os problemas que se detectan na relación cos nacionalistas vascos e cataláns, que nun momento determinado pues, parecen optar un pouco tamén por camiñar por o libre e abandonar a relación cos galegos. Non sei se ese distanciamento ou esa certa decepción que sentiu en algún momento determinaría o seu tráxico final aos 93 anos cando decide poñer fin á súa vida na Argentina. É difícil saber o que pasaba pola cabeza dun home como Alonso Ríos nese momento, porque ele tampouco falou disso nunca. Sí que é certo que hai un determinado momento, digamos, contra o final da súa vida, na que podríamos decir que hai como unha certa transformación, non? Moi preocupado xa por cuestións espirituais, por cuestións que teñen que ver incluso ca física, a vinculación entre a física e o espiritualismo, cousas bastante extrañas, digamos, dentro do que podría entenderse como un dirixente político, e que quizás falan tamén dunha certa transformación, pero máis alá diso que é difícil, repito, porque non temos constancia. Sí que é certo, e isto sí que o teñen comentado as persoas que estiveron moi achegadas a él durante a etapa do exilio, que
a morte do seu fillo máis novo, un Pu, para el foi un verdadeiro drama, non? Porque era o fillo co que tiña un vínculo máis estreito, de algún xeito era un pouco a súa proxección cara ao futuro. Aqueles que o coñeceron xa nesa etapa si din que efectivamente esa desaparición do fillo máis novo para el foi un trauma xa moi difícil de superar. Pois, Bieito Alonso, moitísimas grazas por axudarnos a aproximarnos á figura de Antón Alonso Ríos. Foi un placer telo aquí. Moitísimas grazas. Moitas gracias. Unha oferta. E aproveitando que o ano Castelao, queremos mergullarnos no Museo Provincial de Lugo, que leva desde primeiros de ano difundindo o legado artístico e o pensamento político do intelectual de Rianxo. Vainos facer de guía a directora Aurelia Balseiro. E imos comezar esta visita guiada polo museo pola sala permanente dedicada a Castelao, na que se expoñen 30 debuxos e gravados do primeiro cuarto do século XX. Pois, efectivamente, a colección de obras de Castelao no Museo Provincial de Lugo é unha doazón dun dos nosos grandes mecenas, que foi Álvaro Gil Varela, e está exposta prácticamente íntegramente casi na sala 14, aínda que na 25 tamén temos dous óleos, non? Pero son 30 obras, na súa maior parte debuxos e gravados, a maiores dunha acuarela e eses dous óleos citados. Casi todos, máis ou menos, están realizados na primeira etapa previa á Guerra Civil e ao auxilio obrigado produto da seguinte ditadura que se formalizou en España. E entonces, bueno, pues pódense datar entre os anos 1916 e 1936. É curioso que Castelao a todas as súas obras, concretamente a estas que estamos amosando no Museo de Lugo, chamáballe deseños para referirse aos dibuxos. Moitos deles foron despois reutilizados por el para publicalos en revistas e xornais de gran difusión como El Faro de Vigo, El Sol, La Esfera, la Ilustración Española e Americana. Outros foron recollidos tamén en álbums e outras son ilustracións de obras literarias da súa propia autoría, como o famosísimo Un ollo de vidro e tamén Cousas. Coincidindo co arranque do ano Castelao, o museo amosou xa 3 exposicións temporais, unha centrada no seu pensamento político, outra na súa vertente máis artística e unha terceira máis testemuñal. Pero ademais, levamos todo un ano repleto de conferencias e de xornadas divulgativas centradas na figura do rianxeiro. Trátase de amosar esas diversas facianas de Castelao dentro da súa multidisciplinaridade e da súa personalidade poliédrica, porque bueno, o que facemos a través destas 3 exposicións temporais é fundamentalmente difundir a súa obra e o seu pensamento, pero tamén estamos facendo con esta programación un exercicio de colaboración con outras institucións, das que, por suposto, hai que sinalar a Fundación Castelao, 75 cabo dano da asinatura de As Cruces de Pedra na Galiza por Alfonso Rodríguez Castelao, pois xa está feita en colaboración co Museo do Pobo Galego. Estuvo en primeira instancia ali e despois itinerouse para o noso museo e continuará esa itinerancia para falar un pouquiño da importancia desta obra. Logo tamén tivemos outra realizada tamén en colaboración coa Cátedra Castelao da Universidade de Santiago de Compostela, Editorial Galaxia e Fundación Penzol, comisariada por Enrique Monteagudo Romero, que está dedicada a Sempre en Galiza. Esta magna obra titúlase tamén así, Sempre en Galicia 1944-2024. E a última, como xa avanzache, é Castelao, o retorno a Galicia, 1984, fotografías de Xan Carballa. É unha mostra artellada a partir de 52 fotografías de Xan Carballa e comisariada por Xosé Enrique Acuña, tamén en colaboración co Museo de Pontevedra. Pero, en xeral, todo o programa de actividades, ademais, ten colaboracións coa Universidade de Vigo, coa Real Academia Galega de Belas Artes, coa Universidade da Coruña, etcétera, porque do que se trata é de que nos involucremos todos a nivel institucional para dar a coñecer o seu legado.
nosotros pois tivemos para acompañar unha das exposicións unha conferencia dun etnógrafo, Fernando Rivas, que nos falou un pouquinho tamén de Castelao e as cruces de pedra, os comezos da investigación científica sobre os cruceiros, porque hai que dar tamén valor a esa labor ensaística de Castelao. Entonces falouse dos precursores do estudio dos cruceiros, nos que por suposto se incluye a chegada de Castelao, o que significou o estudio deste mestre rianxeiro para a laboura científica na investigación dos cruceiros e cruces de pedra e a súa relación con toda a fachada atlántica europea e tamén a influencia que tuvo na súa obra artística, non? Como, digamos que como motivo tamén. E, por suposto, dentro fixemos unha segunda xornada dedicada á vixencia de Castelao na arte e no pensamento galego, que foi coordinada por min e máis por Pilar García Negro, e que contou cunha serie de especialistas, pois entre eles a propia María Pilar García Negro, que acaba de reeditar un libro sobre Castelao, Francisco Rodríguez, Miguel Anxo Seixas, que é o presidente da Fundación Castelao, así como unha mesa redonda sobre a arte de Castelao na que participaron expertas en arte galega como Iria Frine Rivera, María Victoria Carballo Calero ou Diana Vilas Meis, e sempre aproveitando, por suposto, para facer esas visitas ás exposicións temporais e á sala monográfica permanente. A vida conta de que, por suposto, estamos a falar de que é o ano Castelao, pero ainda así é todo, hai que recordar que a súa obra, a obra de Castelao, foi declarada como ben de interese cultural inmaterial en 2011, o primeiro ben cultural inmaterial de Galicia. Pero ademais o Museo de Lugo, a través da súa páxina web e das redes sociais, tenta conectar co público lanzando pequenas pílulas de información a través da rede, como por exemplo, uns selos publicados co gallo do 51 aniversario da publicación do Sempre en Galiza en Bos Aires. Pois esperamos para darlos a coñecer ao público a través das redes sociales e da nosa web precisamente o 10 de marzo, porque se publicaba esa obra en Bos Aires como ben dice. Entonces, para celebrar esta efeméride, demos a coñecer dentro dunha doazón que tivemos fai pouco dun mecenas que nos deixou o Museo Provincial de Lugo, un legado testamentario, a súa colección na que se incluye arte africana, asiática, arte gráfica contemporánea, pero tamén había un lote de selos conmemorativos do centenario do nacemento de Castelao, que fixo a Fábrica Nacional de Moeda e Timbre, e que, bueno, tuvo unha tirada importante de 3,5 millóns de selos e un valor facial de 32 pesetas, porque, obviamente, daquela estábamos a falar de pesetas, porque foi realizado en 1986, como decimos, en homenaxe ao centenario daquela do seu nacemento. Entón, bueno, aparece el representado coa súa característica silueta de traxe negro con sombreiro, gravata e os seus anteollos, e no fondo, por suposto, unha paisaxe rural galega. E a maiores tamén pois temos a disposición da xente un listado completo de todas as publicacións que temos na Biblioteca do Museo Provincial de Lugo para aquelas persoas que queiran consultalas, e moitos outros traballos de divulgación respecto a aspectos destacados da súa vida e obra que nos van a levar pois todo o ano. Pois poñemos así punto e final a esta visita guiada polo Museo Provincial da man da súa directora, unha visita que ten por obxectivo descubrir as caras aínda descoñecidas de Castelao. Canto máis se investiga, máis se aprende e máis se descubre, co cal a investigación ten que seguir aí. A reedición dos seus traballos, pero tamén as relecturas críticas ou desde unha perspectiva do século XXI. Entonces, estamos a querer transmitir o seu legado para as novas xeracións e para as que van a vir, actualizando o seu coñecemento ou as súas aportacións e a súa herdanza a todos os niveis, para estas para destas novas xeracións que teñen que ver a un Castelao no século XXI e do século XXI. Pois Aurelia Balseiro, directora do Museo Provincial de Lugo, moitísimas grazas pola visita guiada. Temos xa ganas de pasarnos por aí. Moitas gracias a ti. Unha aperta. Graciñas. Pois ata aquí chegamos. Grazas a todos por atender a chamada da Ferida Aberta no 36.
Moitas grazas a Fernanda McCormick por prestarme a súa maravillosa voz para este capítulo. Grazas tamén a todas e todas vos por seguirnos aí día a día. No vindeiro capítulo abordaremos a represión en Santiago de Compostela. Unha das estrategias que seguen é a de que de impoñer o medo como unha forma de control da sociedade. Entón, todos estes asesinatos que se levan a cabo extrajudicialmente, por decirlo de alguna forma, tiñan como objetivo causar medo. Polo que eu investiguei como contexto da miña investigación, pois os presos, por exemplo, nun dos diarios que existen, que é o do preso Casimiro Jabonero, que estivo ali preso na Lavacolla, pois describen situacións de traballos forzados xa no propio campo, en Lizala, recibimos violencia física, violencia verbal. E pasaban tanta fame que traían a veces a manta que tiñan para dormir, a ver se alguén lles compraba. Se a miña nai, os pobres, ao final tiñan a piel e as costillas, que se lle notaba todas as costillas. El ali non tiña medo ningún, porque decía que non lle podían fazer nada, porque acreditaba na xustiza, e se non había nada de que inculpalo, pois non, a súa vida non corría perigo ningún. Entón, el non quiso esconderse, nin quiso que o levasen para outro sitio a agacharse, nin nada de nada. El esperou ali, pero ali non tiña medo de que fosen buscar, e foron a buscar. Cando fixemos a exhumación no 2007, falábame esta xente que che digo do Amenal e de redores, falábame de que lles daban, iban formados e que se lle botaban a mao unha berza para poder comer algo, non? Pois que lles daban uns vergallazos tremendos, non? E que os maltrataban, que estaban cheos de fame. Falan ademais de que viñan exhaustos a buscar leña e que algúns que non aguantaban máis, que caían, pois que lles daban un tiro de gracia, non? Xa sabedes que podedes atoparnos na vosa plataforma de audio favorita, en iBooks, Spotify ou YouTube. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.